Estudiaban os fillos, sacaban para pagarle ao pastor e para saír das ticos. Sí, a verdade. Duas ou tres vacas, ou porque o que tiña mellor seixa era o que chamaban ricos. Claro. A mellor resulta, pues, o pastor, nada, o pastor, salvo que lle vai a un veciño ou algo. Claro. E cando vades para a serra, ainda peor. E cando vai pasar, pues, sí, ya. ¿Cuántos días botades arriba seguidos? Arriba, nós, por exemplo, o mesmo a Bárbara e eu, pues, os sete días. Tamén está o Manolo, que é este irmão. Ten tres, estamos ya. Bueno, depois ele tamén quando libra vai, claro. Claro. Non nos compartilha. Amanhã, bueno, amanhã levantarse a comorar os cais, a comorar, dar de comer os cais, depois ir ao curral, se hai alguna que coxei a maquinhada, se tem mamites, controlá-las. Arriba na serra, pois tamén, o que está xa está, pois o que lle pase, ou se pasa algo a algún bicho de algún vecino, avisalo que está malo, ou se hai unha indición poñerlle, bueno, cuidalos igual que as garantías. Bueno, lobos tamén, hai que vigilar moito neles porque é a pieza que te... É normal, é a supervivencia, pero susto sí, ainda non fai moito que viñe nese sol. É fra... Ainda non hai un mes, ainda fra... Sí, a noite cando vixaba tamén por estas horas, normal que viña por este lado, e vin que se espanta unha cabra que miraba. A viña xa estaba a punto de chegar unha oveja, xa é salveina de milagro. Sí. Capa. O máis que se comía era caldo con leite, caldo con leite das cabras. Un pouco unto, a mellor botaba un pouco tocinha, era o que se comía. Queixo non faltaba. Queixo, estaba ya a presurar, despois podías comer en fresco, se según estaba no barreño, se chamaba, ou ben se puña un día ou dous, un día a de correr, nun paño, acabas en un paño e puñase de correr. É que comía-se máis curado. Normalmente, se fala-se, pois subimos tal dia, agora como van os coches, antes havia que ir com a cavalaria, com a burra, ou com uma burra fateira, ou com a légua, ou com um cavalo, mano, andando, levava-se, pois, o que se podia. Melhor havia que fazer duas viagens, porque leva-te andando assim, um passo normal, 2 horas e meia, bem tiradas. Ela parava de andar, é. Claro, eu era chaval, mas ele tamén traería medo, pero ele só me dizia. Ele facía moito, así era un costume, non sei. E eu, ele só me dizia, chaval, non tiñar medo. Onde se estruturas?